e a veciñanza de Pardemarín, Agar, Curantes e Orazo levan traballando para informar da instalación do parque eólico Couto de San Sebastián. Por todo o devandito fixeron unha recollida de sinaturas por toda esta zona que foron registradas hoxe venres na Oficina Agraria Comarcal da Estrada. O alcalde da Estrada, José Antonio Dono, referiuse hoxe aos contactos realizados por Mobleiros da Estrada con empresarios procedentes de Emiratos Árabes Unidos de cara á venda da produción de empresas locais naquel país. En concreto, Dono afirmou que o goberno local está disposto a axudar no que sexa necesario aos empresarios estradenses. Na tarde de onte tivo lugar unha nova reunión preparatoria entre representantes do Concello da Estrada e de hostaleiros locais para a preparación da 38ª Festa do Salmón, que terá lugar o vindeiro 15 de maio. Galicia quedará o sábado baixo influencia dun anticiclón centrado ao sudoeste de Irlanda. Con esta situación, agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados con algunha nube na costa de Lugo. Aínda durante o domingo persistirá a influencia das altas presións sobre Galicia. Estabas buscando un café así, tranquilo, acolledor, doce. Agora xa ten na Estrada o lugar onde atoparte. Café Mimela, o sabor dun café doce e moderno.